Moi boas, María. Ola, Marina. Vamos falar hoxe de... Hoxe imos falar de Otero Pedrallo e deste libriño que acabo de publicar Galaxia que se titula Lembranzas do meu vivir 1. O meu século XIX, os tempos do Instituto, Ourense, do 1898-1904. O pouco de xubilarse, Otero Pedrallo, bueno, xa comentaran algunhas ocasións en escritos que hai por aí anteriores, que el quería facer as súas memorias, non? E entón, o pouco de xubilarse, eu creo que se xubilou, penso que foi no 57 e no 62, ao longo de 2 meses, pois escribiu este primeiro volume, que incluye, ten como 2 partes. Unha primeira, na que fala, pois, el pon o meu século XIX, porque fala da súa familia, tanto da familia paterna, que de Trasalba, como da familia materna, que era do centro de Ourense. Entón fai un percorrido, non, por esa parte. E logo ese segundo, pois digamos, realmente se miras no índice está separado como A e B, pois esa parte B, pois son os tempos de instituto, os 6 anos que pasou en Ourense entre o 98 e o 1904. A verdade que está ben porque ven moi detallado, non, pero fala un pouco de todo, fala pois desde o examen de ingreso, aos amigos, a libros, bueno, a verdade que... Ademais, unha época moi interesante, o cambio de século, non? Do 19 ao 20, a época na que viviu el, supoño que tamén describirá como era o Ourense desa época. Efectivamente, describe a súa infancia, co cal xa vemos un pouco, a súa infancia pasou na Trasalba, pois vemos un pouco como era naquela época, non? A Trasalba a que volveu despois, porque el cando foi pois os anos da posguerra e todo eso, el de feito para agora Trasalba. A fundación está en Trasalba, efectivamente. Así que de Otero Pedrallo, pois este primeiro volume de memorias, que é Lembranzas do meu vivir. E sabemos se haberá outro... Bueno, aquí pon Lembranzas do meu vivir, un. Un, co cal podemos esperar, pois xa sabemos, Otero Pedrallo, intelectual galego, que nos describe neste volume a súa vida, pero tamén unha época en Galicia, de finais de século XIX e do XX. Pois vamos lela para esperar que veña unha segunda parte. Editado por Galaxia. Pois xa saben, non podemos perdela.